Bueno. Boas tardes a todos, amigos. Como estamos? Achegas o Nadal. Bo Nadal a todos. A ver, vamos a facer un ensayo de aplausos, porque isto non o vexo moi claro, De todos modos, vos teño que decir unha cousa. Hoxe vamos a sortear... Mirad o que teño aquí. Ten unha pinta, Vos gusta a pinta que ten? Pois o vamos a sortear hoxe. Ao longo da actuación o vamos a sortear, porque vamos a ter moitas cousas, así que aqueles que non tendes aínda estades a tempo, podedes ir á cafetería que aínda están cos cupós, e ata que salga o premiado xa vais a ir aquí o premiado do xamón. Alguén se leva do aquí o xamón para o Nadal, así que aqueles que queirades participar aínda podedes ir a compralos aí á cafetería. Bueno, en 2-3 minutos empezar, así que vos desexamos que disfrutedes moito. É moi especial. Mirad, vos vou contar unha cousa. Vedes a monteira que traigo? Isto que traigo hoxe na cabeza é moi especial, porque este ano volvimos a organizar as escolas abertas, que será de migración da Xunta, e as alumnas de confección de traxes mo fixeron. Por eso, para días especiais, indumentaria especial. Así que vou aproveitar despois, durante a actuación, vou a decir, porque agora non estamos grabando, vamos a gravar despois, lle vamos a mandar un bico a toda a xente de Venezuela, que está pasando terriblemente mal, non teñen nin medicinas, nin nada. Hoxe temos membros, xente de Venezuela, que está na nosa agrupación, que tiveron que vir dali porque ali era imposible, e lle vamos a mandar aquí, de acordo? Esperemos que disfrutedes. Vamos a ter unhos rapaces pequenos que bailan maravillosos. Unhos amigos que nos veñen dende Luíntra, que están connosco en clases de canto. Temos pandereteiras de aquí, do grupo de mantemento. Prácticamente todas as actividades están hoxe representadas aquí de alguna maneira, porque queremos que vostedes o vexan e que disfruten. Vamos a empezar o Nadal con Bope, vamos a empezar o Nadal con Ledicia. Eu estou encantado, antes estaba no ensayo e apareceu o meu afillado, que o vexo solo 2 veces ao ano, así que non a ledicia que me dá. Así que quero transmitirvos a esa ledicia e quero transmitirvos que hoxe é fundamental, máis que nunca, eses aplausos para todos. Moitísimas gracias e bo Nadal. Boas tardes, amigos. Quixemos, para empezar esta gala de Nadal, mostrarles un pouco todas as actividades que fixemos entre xaneiro e decembro. É dicir, todas as que levamos feito ao longo do mes de decembro, con concertos, con diversas presentacións de libros, etc. Por motivos de que era imposible podelo preparar, pois non poden aparecer neste vídeo, pero esperemos, sobre todo aqueles que nos coñecen menos ou aqueles que venen aquí, que saiban un pouco toda a labor que se fai desde este centro, todo para funcionar, todo tipo de actividade artística, non só aquí na cidade de Ourense, sino a nivel internacional. Pero bueno, estades preparados xa para aplaudir? Aquí un grupo de danzas que son de nenos pequenos e de nenos con diversidade funcional. Maravilloso. Se chaman Chispiños. Vámonos a recibir con un forte aplauso. Por favor, de verdad. No. A ver, ese aplauso de verdade, porque son unos artistazos. E vamos a dar un aplauso tamén á súa profesora, que aí ven Uxía, que ven acompañada de Claudia, e do noso músico, do noso querido amigo José, que despois vos contarei, algo falei sobre Venezuela, vos contarei. De todos modos, tamén aproveito para decirvos unha cousa, eles son o futuro de todo. Hoxe entre nós está unha persoa que fai 24 anos e medio que confiou neste proxecto, e hoxe está bailando a súa filla. Ele empezou co tambor, eu tocando co tambor. O único difícil é que os tiros
Viros, ele un pouco do alto. Nos, os dos Viros, a xente de Ceboliño decimos anda por aí, estaba mirando cunha cara que tal, pero é moi boa xente. Xente como ele empezou neste proxecto, ahora xa están os seus fillos e lle tamén queremos agradecer. Así que, queridos amigos, disfruten desta muñeira, pero eses brazos arriba, esos palmas arriba, con chispiños. Fuerte aplauso para eles. Esas palmas, vamos arriba, esas palmas todo público. Fortísimo aplauso, a ver cómo son los aplausos, ahí ven fortes, claro que sí. Bueno, vadelos a coñecer, bueno, vos digo, despois ahora xa veredes, van ir pasando por aí a xente que ven dende Luintra a cantar, unha xente que ven todos os martes, van a ir, que se van a ir colocando detrás do biombo, pero mentras vos vou a presentar a estes artistas. Queredes os coñecer? A ver, vamos a ver, como te chamas? Fuerte aplauso para Sara. Y esta moza, Antía, muy bien. También para Antía, un aplauso muy grande. Y para esta moza, Elena. A ver ese aplauso para Elena. La Nuria, ¿cómo te llamas? Nuria. Otro aplauso para Nuria. Y aquí tenemos un hombre, vamos, todos tirados, que se hizo muy bien. ¿Te llamas? Luis Enrique. Luis Enrique, ese aplauso para ti. Y yo tengo un nombre para que te den un aplauso. Manuela Ferreira Mira. Ahí está para Manuela. Manuela, o teu segundo apellido e o meu son iguales. ¿Sabes? Claro. Bueno, vamos a ver. ¿Y ti cómo te llamas, preciosa? Alejandra. Alejandra, ese aplauso bien grande para Alejandra. Y ahora, Mateo. Pois todos eles máis... Que tal? ¿Cómo me llamo? Claro. Ya vamos a casa. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo José. ¿Cómo que te llamas José si ese soy yo? Entonces yo me llamo Claudia. Ay, yo me... Un aplauso para Claudia. Y para todos estos mozos que se van yendo por aquí. Vamos a ir ahora, como dice a profe. Vámonos a ver ese aplauso bien grande, bien grande, bien grande. Ahí van todos. Bueno. Qué momento tan bonito. Ahora Uxía se vaya a terminar porque vienen. Vamos a irnos a Luintra. Y vamos a recibir con un fuerte aplauso a los nuestros artistas de Luintra que van a entrar. Ahí ven, ahí, pasa. Vamos entrando ahí, ese aplauso que me tienes que traer una silla.
Una silla, aí. Bueno. En Luintra, terra ben de afiadores, hai unha xente, non puideron estar todos porque a veces é complicado, son 11 persoas que veñen todos os xoves a clases de canto. Teñen un coro de música eclesiástica e eso fan un día a semana e outro día a semana fan música e canto popular. Hoxe vamos a ver aquí precisamente esta outra faceta, canto popular. Nos van a facer dúas pezas. Unha delas, unha peza que Queixumes dos Pinos recolleu na provincia de Chantada, na provincia de Lugo, na zona de Chantada, ao lado do Monte do Faro, que nos transmitiron as cantareiras de antecedeiras, eran cantareiras, e é unha peza que se chama Hoxe facemos a nosa festa. Pero despois temos unha cantiga popular moi coñecida, como é Catro Mariñeiros, que é moi coñecida. Despois desa peza de Catro Mariñeiros, vamos a ver unha cousa. Vamos a facer algo moi... Podemos facer un pequeniño ensayo hoxe, pero vamos a cantar xuntos o grupo de pequenos, o grupo de pandeiras de Queixumes, e elas un villancico. Así que vos pedimos de que vos unades a nós. Vades a... Eu creo que é algo moi bonito e vos convidamos a que disfrutedes connosco. Agora, para empezar, a mestra de canto popular en Luintra e estas preciosas señoras acompañadas dun home feito e dereito e que pon aí un pouco de orden en Luintra porque hai que poñer orden, verdad? Nos van a ofrecer música popular. Hoxe, forte aplauso para elas.
¡Fuerte aplauso! ¡Ahí! Pero vos estades na Mariña para o mariño como xamón que temos aí. Como xamón, porque ali aí aí. Vamos a facer unha cousa moi bonita. Vamos de pedir que entren todos, entra de todos. Vamos a cantar unha panxoliña moi bonita. Vos recomendo, se non moito por Allariz, perdón, por Luintra, que vayades por ali e empecedes dentro do que é o pobo de Luintra, xente moi agradable, moi maja. Podedes sentarvos, ala, abaixo, así. E facer unha visita por toda a zona de Loureiro, baixar hasta o río Miño para ver onde está o embarcador, disfrutar dos fermosísimos paisaxes da Ribeira Sacra que temos en Ourense. Temos que disfrutar do que temos, porque é algo maravilloso. E se encima encontrades algunha delas por aí, vos quedamos ca cara e decides, mira, invítame a un licor café, ponme aí unhos chourizos, teñen de todo, castañas, chourizos, todos os días, así da gusto. Bueno, vamos a cantar unha panxoliña tamén moi bonita e que es como vos decía, é un momento especial porque a min hai unha cousa que me gusta moito e é que xente que a veces non se coñece ou se coñece pouco, pero que a música nos une, non? E intentamos xuntar dende nenos pequeniños ata persoas máis maiores para que todos xuntos fagamos algo. Por lo tanto, vos vou a pedir que eu faga determinados xestos para as palmas para marcar o ritmo, vos vou a pedir que nos acompañedes, que vos sumedes á actuación. Vos parece ben? Bueno, pois vamos a ir, vou a poñer aquí o micro un segundo e vamos a ir con esta panxoliña para que eu me coloque aí un pouco para darlle a entrada, vale? Disfrutade desta panxoliña de entrada de Nadal. Moitísimas gracias. Vámonos a despedir ahora sí a todos que se van a ir por ahí. Fuerte aplauso para eles. Volverán, ahora se llevan. Volverán porque esto continuamos. Vamos a entrar en continuación. Vamos a entrar en máis materia porque hai moitos momentos moi especiales na gala de hoxe. Vai a pasar unha cousa moi bonita. Levamos tempo con clases de gaita e hoxe vamos a ver un quinteto moi especial. Un quinteto de gaita, de cuarteto, quinteto, bueno, eu estos dos números, digo quinteto son 4, a veces cuarteto me salen 5 e digo quinteto e me salen 6. Pero eso a veces pasa porque, ainda que son de matemáticas, a veces me gusta xogar cos números. Unha cousa moi curiosa. Levamos tempo con clases de gaita e vamos a hacer 2 estrenos de gaiteiros. E veredes que maravilloso. Recibamos con un forte aplauso xa o noso cuarteto de gaitas que vai vindo por aí. O quinteto, perdón, que aí ven. Podedes decir si queredes, porque... Bueno,
primeiro nos van a facer unha peza que é o himno antergo do Reino de Galicia, que nos lo van a facer os dos gaiteiros de aí, máis a parte de percusión, indicar que, bueno, José Miguel antes falaba de Venezuela. El foi alumno das escolas abertas da Secretaría Xeral de Migración e non para lá por a situación tan complicada para que estaban vivindo ali. Para que vos fagades unha idea, un salario dunha persoa chega para comprar un kilo de... Non hai paracetamol, ibuprofeno, medicinas de ningún tipo. Están vivindo unha situación realmente complicada. Pero bueno, non se foi para ali, pero dixémoslle, no, xa que non te vas, tocas a gaita, porque el era mestre de gaita no Centro Galego de Valencia, e está con nos este ano tamén traballando, e aparte está outro membro da agrupación que tamén ten orixe tamén en Venezuela, que xa leva máis anos aquí, e que é o primeiro que fai gaita, e vai a interpretar con el o himno antergo de Galicia. E despois vos contarei o que fai este renacuajo que temos aquí. Pareceche ben? Himno antergo do Reino de Galicia. Oye, Mauro, moi ben. Eu non che dixen que fixeras playback, pero fixéchelo perfecto, tío. Sí. Claro, moi ben. Pero ahora non vas facer que non. No, Mauro está 2 meses en clase, exactamente igual que Manuel. 2 meses en clase de gaita. Vai ofrecer a primeira canción. Hoxe leva todo o día por aquí e levo visto as mans todo o rato, verdad? Tocaches a hora de comer tamén na casa. Deucho de comer a tua mamá e o papá? Sí. Teñen unha paciencia. Claro. Con todo o barullo que fixo, claro, verdad? Bueno, vamos a bautizarvos co pasodoble da pasada por todos os gaiteiros que os tendes aquí. Forte aplauso para eles.
aplauso! Mauro, choca. Nora boa, ¿qué tal? Venga, aparte querías te pon o traxe, verdad? Fermoso. Aquí temos xa o futuro. Hoxe temos 12 alumnos en gaita. Non podía estar o noso maestre de gaita hoxe Javier Colla aquí, pero lle vamos a mandar un aplauso enorme por o traballo que está facendo, porque vades a ter unha sorpresa na próxima actuación que teñamos aquí co grupo de gaitas. Vades a sorprendervos. Un forte aplauso para Javier e estes músicos que están aquí. Fortísimo aplauso. Bueno, pois os despedimos. ¡Hala! Se van por aí. Nos estamos acercando a un momento xamón, pero aínda non. Aínda non. Si estades aínda... Tendes as rifas por aí? Tendes a... Ten unha pinta... Bueno, vamos a seguir... Xa vexo que por aí xa me están enseñando. Eu collín non vai a ser, verdad? Por si acaso. Non tocou a lotería. Non nos tocou a lotería de Nadal. Pero nos tocou que estamos todos aquí con Ledicia. Así que vamos a seguirlo disfrutando. Vamos a recibir o grupo de pandereteiras de Queixumes dos Pinos que se van colocando por aquí. Ahora vámonos a recibir. Ahí vienen. Vamos a ofrecer un conxunto de dúas pezas. Unha peza que ten unha influencia portuguesa, unha peza que nos chega de a zona, precisamente, tivemos a xente de Luitra e dixemos, vamos a que recorde a todos os ofiadores, toda esa... Unha peza moi coñecida, a popularizou un grupo de música fai dos anos, cando, alá por o ano 1970-72, cando a democracia empezaba, se podía atisbar, pero aínda non era en época franquista, de aquí que se chamaba Saraivas, que probablemente Saraivas con Fuxan os Ventos foron os precursores dese movimento que despois a música tradicional empezou a traer aquí en Galicia, non? E fixeron precisamente esta canción que se chama Muiñeira do Afiador. Esperemos que vos guste.
Cuando salí de Galicia, salí bien acompañado de unos cuantos aracanes como los que tengo al lado. La llenadora, la llamadera, la que me queda en tu sitio, que la vaya a ser. La llenadora, la llamadera, la que me queda en tu sitio, que niña de ninguna manera, no cochera cabalense, de casa de la peregomense. La llenadora, la llamadera, la gente que ya en su sitio. La llenadora, la llamadera, la gente que ya en su aplauso para las pandereteiras. Bueno. Perdín a cabeza, pero xa topei, vísteros. Isto pode perder a cabeza. De vez en cuando, pues, xurden cousas. Bueno, vamos a continuar. Imos a continuar agora. E a verdade é que temos que averiguar que é o que vamos a disfrutar agora, porque non nos sabemos exactamente, pero nos vai a sair aí. Fixadevos o que ven agora. Sensibilidade voluptuosa. Ritmo que fascina. Elegancia envolvente. Misa, o poder da danza. O son de Galicia. As bases correctas. Música nacendo. Curso de gaita galega. Sentir, saber. Bueno. Vamos de dar un aplauso ao rapaz que está montando todos estos vídeos, porque empezou este ano a colaborar connosco. É un rapazo que na agrupación por a fácil integración que tivo, e vades a ver máis vídeos del. Estamos facendo vídeos de todas. Hoxe só podemos presentar uns cuantos, pero os fixo Manuel Amador Vázquez, así que aplauso. Este forte aplauso para Manuel. Bueno, outra das actividades que temos aquí é unha actividade de teatro. Aquí sempre, somos xente inteira. A nós isto do teatro tamén nos gusta. A nós todo o que teña que ver coa arte, con facer cousas, e non me lo perdades, porque vades a ver agora unha teatral. Tamén o grupo de teatro, 2 meses que empezou a funcionar, e esperemos que vos guste. Con todos vos, a actividade de teatro. Forte aplauso para eles.
só fan parir e parir e parir. Estou aí nun apuro que non sei que facer con. Vou dicir unha cousa, ao ter unha granxa de coellos, eso hai que ir ao Consejo Regulador de Coellos e Coellas. Non é unha cousa así tan fácil. Ai, non me compliques. Como que? E agora mismo vou chamar. Non me compliques a vida, non me compliques a Consejo vida. Regulador de Coellos e Coellas. Sí? O meu coello non lle pasa nada. Pero Bueno, podría estar mellor, pero bueno. Bueno, xa lle darei a dirección. É que eu teño aí un montón de coellos que non sei que facer con eles. E esta muller agora que me chama a inspección. Ter parteira de coellos e coellas. Facer a cousa. Bueno, tranquilos, que aquí eu teño algo moito máis importante. Máis importante coa coella. A ver, nada, eu teño unha máquina e un máquino que cando se xuntan fan cuartos e moreas. Así mesmo. Pois non o cambio, é por os coellos. Eu compro os coellos, compro deles, o que sea, pero a máquina que é. Bueno, a ver si nos aclaramos. Que é isto, Blandina? Xa me contarás máis adiante. Magóame saber que son culpable da treboada. Magóame saber que son culpable da treboada que se desatou. Dos lóstregos que aluman, miserables, recunchos dun recorte interior. Os tronos eu non contaba contigo. Magóame que son culpable da treboada que se desatou. Dos lóstregos que alumbran miserables por recunchos de un revolto interior. Os tronos estremecen confundidamente. Sentir pensares que van e volven. Son páxaros que voan indefinidamente, fuxindo do valeiro que a miña vida envolve. Hai corazóns fendidos, polas miñas propias mans. Non quixera ter feito esas graves feridas, pero unha forza interna desatar de ligaduras secas, murchas e non sentidas. Un sano dominou a escena. Os tronos se esmorecen. A choiva xa pasou. Quen se sentiu ferido, sei que me perdonou. Se as feridas se curan, non morrerei de pena. ¡Fuerte aplauso! Un aplauso para as nosas amigas de teatro. Un aplauso para elas. A actividade de teatro son os xoves pola tarde cando están aquí baixo a dirección de Carlos. Neste momento hai moita xente que vos non vedes, que vistedes o pitido que fixo. Me acaban de chamar de todo. De todo, desde principiante, por meterme por onde non debo, bueno, esas cousas. Vamos a dar un aplauso, eso sí, a todos os técnicos de luces, de son, que están facendo o seu traballo moi ben para que todo poida salir. Bueno, vamos a continuar. Por favor, méteme, sabedes o que vai agora? Vamos a sortear o meu amigo Xamón. Xamón, méteme aí, mira, musiquita, por favor, vamos a ir aí, musiquita alegre. ¿Estáis preparados? Porque vou a pedir, por favor, que nos traigan alguén os números, un bote, onde podamos, unha caixa, a ver onde nos traen todos os números que vostedes compraron e vamos a ver quen se leva o xamón. Ai, ese xamón rico, ai, Dios mío. Vos imaginades sentados aí á mesa despois de comer os percebes, as langostas,
papar un pouquiño de xamón ou antes, como vos prefirades, cada cando prefiera. Sería fantástico. Dame volumen, por favor. Esas palmas ao ritmo da música. Ay, sí, vamos a sortearlo, sí, estoy dando un poquillo de tensión. Un poquillo de tensión. A ver cómo suenan esas palmas. Fuerte aplauso para a Pandeireta da Sorte. Ahí acaba de llegar. Bueno. Enseña aí. Fo. Teño que buscar a alguien por aí. Teño que buscar unha man inocente de todo. Ven. Onda a mí. Ven onda a mí. No, a ver, este neno pequeno, a ver si ven onda a mí. Hola, ven. Ven aquí. Forte aplauso para o meu axudante. Hola. Como te chamas? Como? Jacob, chamaste Jacob. Vamos, vou explicar en que consiste esto. Está mamá por aí? Está mamá por aí? Sí. Pues tens que quitar, mira. Tens que meter a man aí e buscar o número de mamá e quitar o número da mamá, vale? Bueno, no, esperade, vamos a ver, é que vos conto unha historia. Fai moitos anos no Pabellón do Remedio organizamos un sorteo así e dixen unha cousa parecida a esta, por eso seguramente Carlos Pérez, que estaba tamén de ceremonias, dixemos unha cousa destas e sabedes que foi verdad. Había moita xente ali no pabellón e de repente nos cando vemos que precisamente foi algo increíble. Así que sabemos que é inocente a man, así que vamos a meter aí. Mete aí a man. Mete a man. Dalle voltas aí. Aí. Tes que coller unha, a que ti queiras. E ya tes que dar a esta moza que... A que queiras. Esa, dalle aí, aquí a esta moza. A ver, collemos o número, e o número é o número 93. O número 93. Se levo xamón para Navidad. Esas palmas para ese número 93, a ver si ven. Non anda o 93. Bueno, quitamos o 93, pono ali. A ver. O 93 non pode ser. Vamos a quitar outro. Ala, metemos aí a man. Onde queiras. Aí, a ver, vamos a ver que número quitou. Que pena que non teñamos música de tambor ahora. O 16. Quen ten o 16? Apareceu, aí un aplauso. Jacob, chocas 5. Para aí, número 16, vamos a facer a comprobación. 16. Correcto, polo tanto, esto te lo que levar para ali, vale? Vamos a pedir que por favor o fotógrafo nos faga a foto do que vai a pasar agora. ¡Feliz Navidad!
Ganadora do sorteo do xamón. Podedes fastidiarnos un pouco, pero se vai. Noraboa. Mucho esta noche buena, que lo disfruten mucho, ¿eh? Su hijo es bailarín de Queixumes do Fino, sabía tongo, ya lo sabían ustedes, así. Ahí viene, fuerte aplauso porque para que lo disfruten también. Bueno, vamos a continuar. Buah. Mira que te dije, hay que buscar el número de mamá y no había manera. Oye, es que esto no nos pasa así. Sí, pero bueno, que te deixe que chiquito tengo de adiante que se marchen non ten gracia. Vos eu sei que lle dá desgracia, pero ten moita gracia porque tamén estamos empezando a un grupo de persoas adultas que está vindo a bailar. Y vamos a recibir porque nos van a facer tamén a primeira vez que bailan en público. Así que vámonos a recibir ese aplauso para este grupo de adultos que vai a vir aí a 1, 2, 3, 4. Aí veñen, que veñen. Ah, traen reforzos. Traen reforzos y todo. Aí veñen. Nos van a ofrecer, alá. Aí a profe Uxía, telos todos. Forte aplauso para esta pandeirada de Ourense. ¡Fuerte aplauso! A los de 18 años, fantástica. Fuerte aplauso para Delia y para todas ellas que se nos deixaron, non pudieron vir unhas.
Non teñen perdón. As que non puiden o próximo día no ensayo rífase. É que así, a mí me quedan un follón que levo. Ya a min vaise má cabeza non ves un mogollón de veces hoxe. Ai, que ben. Que guapiño baixando. Moitas gracias e forte aplauso para elas. De moderno, as de baile galego, grupo de... E moderno, claro que sí, claro que... Mirade, antes de que cheguen as de gimnasia, que xa se van a ir colocando por de mantemento, vamos vos deixar uns vídeos que xa veredes o que pasa. Vos vou a contar unha historia nun vídeo. Fixadevos. Sete notas, 6 cordas. A maxia do tacto. Curso de guitarra. Aprende a abrazar a música. Sin Lidia Valforte. Curso de pandeireta. Alma. Pois aí temos as actividades, como vemos os profesores e xente que está nas diferentes actividades. E agora vamos a ver outra actividade que temos aquí. Entran as que están en forma. Recibámonos con un forte aplauso a xente de gimnasia de mantemento que veñen para aquí. Ai, así nos gusta, con enerxía, con forma. Nos van a ofrecer unha coreografía de gimnasia de mantemento por a profe que a temos aquí, que se chama Sonia, así que con elas, que xa están preparadas, vos deixo gimnasia de mantemento. Sí.
Aquí temos as artistas de Gimnasia de Mantemento que o pasan, eu creo que moi ben. E cando teñen as actividades? Os luns e os venres, luns e mércores de 8:15 a 9:15. E veñen aquí, se poñen en forma. Queren poñer en forma o resto, fixadevos, Hai que salir do escenario. Bueno, fixadevos o que vai a pasar. Vos vou a deixar con unhos vídeos promocionales e despois Queixumes dos Pinos 4 pezas. Vos quero dos Pinos, levamos 24 anos traballando polo mundo do folclore, vamos a facer agora 25. Como todos os colectivos, momentos de reestructuración e estamos precisamente en un momento importantísimo. Estamos traballando arreo nesa reestructuración e algo que eu non pensaba era poder ter 4 ou 5 bailes para poder traballado moitísimo e vamos a ofrecer 4 pezas, como é o caso de Muñeira de Caurel, Xota das Fontes, Vira de Verde Gallo e rematarán con Muñeira de Areal. Así que vos deixo con uns vídeos e coa actuación de Queixumes dos Pinos. Moitísimas gracias. Ser alguén alleo. Vivir 100 vidas. Pensar, sentir. Teatro. A arte de mentir a verdade. Manterse ágil. Manterse xoven. O ritmo saudável. Gimnasia de Mantemento. Un corpo ao 100%.